Desde la congregación decidimos salir de las grandes ciudades, como son Madrid y Barcelona, donde estábamos hasta el momento, pues para abrir una nueva casa, una nueva obra a nivel de Hermanas de España. Esta obra surgió, muchas veces yo digo que por casualidad o por providencia, en Burela. Llegamos a Burela con la idea de estudiar la posibilidad de implantar una obra social y trabajar en la pastoral parroquial. Cabe destacar que cuando llegamos a Burela nos sentimos muy acogidas y esto es lo que nos impulsó el quedarnos aquí. Iniciamos nuestro trabajo siguiendo el carisma que nos dejó nuestro fundador, San Aníbal, de la unión de oración por las vocaciones con el ejercicio de la caridad, amor. Entonces, ¿cómo se pone en práctica este carisma? Pues precisamente con la creación de esta obra social que iniciamos en una casita pequeña y que hoy día se ha convertido en una casa más grande, con más posibilidades y que acoge el centro de día de menores y acoge también un programa de atención a mujeres inmigrantes con hijos a cargo. Y es por ello que nosotras, fundadas por él, queremos seguir trabajando, impulsando toda esta clase de obras sociales. O Centro San Aníbal está incluído na rede de centros de menores da Xunta de Galicia. A súa misión é a de ofrecer unha atención integral a menores que nun momento dado viven unha situación de risco ou vulnerabilidade social. A atención de día defínese como unha medida alternativa ao internamento dos menores, facilitando a súa integración sociofamiliar e garantindo o dereito a permanecer no seo das súas familias mentras estas superan esa situación de dificultade. O centro funciona todos os días do ano, cun horario adecuado ás necesidades de cada familia. Lo importante, realmente importante, que se intenta conseguir en el día a día, pues es el desarrollo de una programación integral para cada niño, adaptada a cada niño, de forma que cada menor que entra en este centro pues sea capaz de salir, de aprovechar su tiempo aquí, de forma que las causas que motivaron su ingreso aquí en el centro San Aníbal, pues de alguna manera se vayan, vamos a ponerlo entre comillas la palabra, se vayan corrigiendo y pueda integrarse en la sociedad y en su entorno de una forma pues normal. A nivel organizativo, o Centro San Aníbal está formado por un equipo multidisciplinar de profesionais que teñen como obxectivo último apoiar e axudar o menor e a súa familia a superar a problemática que motivou o seu ingreso no centro. Para isto, utilízanse todos os medios humanos e materiais dispoñibles. A intervención cos menores é diaria e continua, e todo o equipo reforza e apoia as diferentes áreas de actuación. Os profesionais do equipo reúnense cada semana e reciben formación continua tanto interna como externa para conseguir que a súa labor sexa cada vez máis eficaz e beneficiosa para o menor. Con este mesmo fin, o Centro San Aníbal decide encamiñarse hacia un novo reto, a certificación en calidade ISO 9001. Los retos que desde el Centro San Aníbal estamos asumiendo es una mejora continua, una formación continua de nuestro personal y, sobre todo, el obtener la certificación, la ISO 9001, como primer paso para seguir adelante hasta conseguir la FQM en calidad, en excelencia. Desde la congregación, una de las cosas que tenía muy claras es que ellas buscan prestar unos servicios que sean de la mayor calidad posible, que consiga todo el personal del centro contar con todos los recursos y herramientas disponibles para poder conseguir el máximo éxito posible y, de esta manera, que tanto nuestros menores como las familias para que puedan cuanto antes mejorar su situación y no precisar de este recurso. Un dos obxectivos do centro é traballar coordinadamente cos diferentes equipos técnicos relacionados co entorno dos menores. Para isto, establécense reunións periódicas de seguimento encamiñadas a realizar intervencións conxuntas e integradoras sobre os distintos aspectos da problemática do menor. Dende o centro, potenciase o desenrolo persoal de cada xoven a través dun proxecto educativo individualizado, sempre co obxectivo de favorecer o seu proceso de normalización e autonomía persoal. Téntase que entre todos se cree un ambiente de seguridade, cariño, respeto e confianza mutua, sen olvidar as normas de convivencia que favorecen e facilitan a vida dos menores. Que lo que nosotros realizamos no redunda en beneficio nuestro, redunda en beneficio de los menores, en beneficio de las familias y, por supuesto, en beneficio de la sociedad. Una frase de nuestro fundador que dice que la educación de los niños es el gran secreto para salvar la sociedad. Un aspecto fundamental do noso traballo é o desenrolo social do menor. Para isto, reciben unha orientación e intervención persoalizadas, co fin de adquirir as habilidades axeitadas á súa idade, que faciliten a integración nos seus grupos de iguais, nas súas familias e na sociedade en xeral. Desde o Servicio de Orientación do Centro enfocamos o traballo como en tres vertentes distintas. Por un lado, atendemos os menores, as familias e a orientación tamén aos educadores. Coas diferentes actividades festivas que se organizan no centro, favorécense as relacións, a armonía entre os menores e o resto do persoal. Os nenos reciben diariamente apoio escolar e reforzan as súas aptitudes cognitivas a través do xogo, da música, da lectura. "No puede seguir así", exclamó papá. E intenta buscar un remedio, "ya lo tengo". A través da observación diaria do menor e o traballo coa familia, foméntase a adquisición de hábitos hixiénicos, sanitarios e alimentarios que favorezcan un san desenrolo persoal e unha boa integración no seu entorno. O tempo libre é un complemento esencial para que cada un escolla as actividades lúdicas máis axeitadas aos seus intereses e a súa idade. Comparten momentos de ocio dentro e fora do centro, ás veces acompañados das súas familias e de todo o persoal do centro. Unha cousa moi importante é que traballamos tamén coas familias, pois pensamos que o centro non pode funcionar como un búnker, un baluarte defensivo no que os menores con calquera tipo de risco social estean custodiados nas horas do día e, cando se lles acabe este recurso, pasen inmediatamente á rúa. Nós o que pensamos é que temos que traballar coas familias para que, cando este momento chegue, cando cumplan os 18 anos ou cando xa teñen que abandonar o centro de día por algunhas cuestións, a familia sexa quen de asumir o rol das responsabilidades dos seus fillos. O traballo coa familia é un pilar fundamental da intervención do centro. Ofrécense talleres formativos aos pais, así como orientación e apoio para facilitarlles o traballo educativo cos seus fillos. Ayuda mucho a las familias necesitadas para poder trabajar y estamos, la verdad que estamos muy contentos, tenemos dos niños aquí. Os nenos están moi contentos, os pais e os abuelos moito máis, fan moitas actividades. Unha vez consolidado o centro de menores, ponse en marcha un novo programa de acollida para familias inmigrantes con menores ao seu cargo, a través de dúas vivendas de emerxencia social. O seu obxectivo é dar acollida temporal a persoas en situación de vulnerabilidade ou risco de exclusión social, garantindo a cobertura das súas necesidades básicas de aloxamento e manutención. Intentamos dar un apoyo integral a la persona, sea en el aspecto de cariño, de atención personalizada, de ayuda económica, de promoción, de seguridad propia, para que, superando este momento de dificultad, puedan rehacer su vida en el lugar donde estaban establecidas. Este programa estructúrase tamén noutras áreas de intervención, como a de información, orientación laboral e prevención da saúde. O Centro San Aníbal traballa cada día para crear un clima de afecto e benestar que axude ás familias a superar situacións de dificultade, seguindo o exemplo e o carisma co que o seu fundador impulsou este tipo de obras sociais.